O Concello de Noia ven de rematar unhas obras clave para mellorar os servizos básicos da Albariza, unha actuación que inclúe saneamento separativo, suministración de auga potable e pavimentación. Tras 2 meses de traballos, o Concello de Noia deu por finalizadas as obras de instalación de saneamento separativo, pavimentación e dotación de auga potable na zona de Albariza. Unha actuación que, segundo destacou o concelleiro de Obras Manolo Seijas, ten unha dobre importancia. Por unha banda, a mellora directa da calidade de vida da veciñanza e, por outra, o feito de terse executado con medios propios municipais, algo que non se facía dende hai unha década. Esta fórmula permitiu un aforro aproximado de 30.000 euros para as arcas locais. Rematamos a última fase desta obra da Albariza, que consisteu en facer o sistema de saneamento separativo entre a pluvial e a fecal. Este era un punto de vertido importante no río. Polo tanto, fixeronse unha obra por administración pública, a primeira que se fai dende fai 10 anos, e supuxo un aforro aproximado de 40.000 euros para as arcas municipais. Dende o goberno local subliñan tamén que a ampliación da rede de saneamento separativo responde a un compromiso adquirido coa veciñanza e aseguran que seguirán avanzando nesta liña a pesar das dificultades económicas. Hoxe van a poñer o asfaltado ao longo de toda a aldea e vaise rematar esta obra que é moi importante para este núcleo. O Concello de Noia insiste en que continuará impulsando melloras nos servizos básicos en todas as parroquias, lembrando que ningunha é pequena cando se trata de garantir infraestruturas esenciais.